Máis vitorias galegas, a dos Somozas, tamén a domicilio, como no caso do Boiro e tamén do Coruxo, en este caso no campo do Tudelano. Este é unha gran vitoria, sobre todo por aquilo que dicías, Fili, escoitábamolo acabar o primeiro partido, pues, que malos somos, non se decíamos que este Somozas ia dar moita guerra esta temporada, e xa o ano pasado foi un dos mellores equipos a domicilio. A vitoria, na casa do Tudelano, lembramos que foi un equipo que se meteu en playoff de ascenso, que era prácticamente imposible facer un gol, pois o Somozas fixo. Sí, o Somozas pois seguramente teña máis problemas, tamén cando lle toque propoñer ou crear, ou veña un equipo a pecharselle. Sí, a vantaxe que ten o Somozas é que xa foi acumulando experiencia na categoría, iso vais a notar. E despois tivo esa pinga de sorte que foi conseguir o gol nos últimos 10 minutos. No 87, creo que foi. Eu creo que a liña de creación de xogo dos Somozas con Amaro, con Ramí, con Iván Pérez, con Pablo Antas, con Arcaiz, é moi potente. Veremos a ver se... tamén son xogadores, non o caso de Iván Pérez, pero si o resto que comentaba, son xogadores moi novos que teñen que entrar na categoría con forza e o que está aportando ou achegando experiencia. E Iván, aí o teñen, entrando pola banda esquerda, definindo con tranquilidade e con calidade. E repito, eu creo que non van a ser moitos os equipos o final da temporada que gañen no campo do Tudelano. E tamén quero lembrar ese dato dos Somozas, que o ano pasado foi o equipo que máis partidos gañou como visitante. A ver se este ano repite, vai polo mesmo camiño. Ao final acabou presionando o Tudelano. Tamén non vai ter complicado o Tudelano repetir o que fixo o ano pasado. Iso tamén é certo. Sí que hemos hecho, creo, un partido quizás demasiado defensivo, ¿no? Para el gusto que nosotros tenemos, pero en estos momentos de la competición creo que es a lo que nos tenemos que agarrar, ¿no? Y los jugadores desde aquí darles muchas gracias por el esfuerzo, porque no es fácil echar tanto tiempo sin la pelota, ¿no? Pero ahora mismo creemos que es lo que toca y la ejecución defensiva yo creo que es buena. Tudelano tuvo muchos problemas en la circulación para ganar espalda de nuestra línea defensiva.